vou explicar os circuitos RLC en paralelo, vale? Estes circuitos están en paralelo. Esta sería a ficha 4. Nestes circuitos RLC pasa como cando traballábamos en paralelo, que tiñamos resistencias en paralelo, que facíamos o cálculo da resistencia equivalente, non? Pois aquí igual, aquí hai que facer o cálculo da impedancia equivalente, que sería Z, e é igual a un vector igual a un partido por R máis un partido por XL máis un partido por XC. Que pasa aquí? Que XL tería 90 grados, R tería 0 grados e XC tería menos 90 grados. Vale, que é o que lle poñemos aquí. Temos que acordarnos que cando se fai unha división de así, o que facemos é restar os cocientes, estos valores, vale? Un aquí sería 0 grados, 0 grados, 0 grados. A división sería 0 menos 0, a división sería 0 menos 90, quedaría menos 90, e aquí a división sería 0 menos menos 90, quedaría 90 grados. Vale, aquí, en paralelo, a voltaxe, como sempre, en paralelo, a voltaxe é a mesma e a intensidade é diferente, isto sigue sendo exactamente igual. Entón aquí temos unha voltaxe de R, que é un vector, unha voltaxe de L, que é un vector, e unha voltaxe de C, que é un vector, e son iguales. En paralelo, pois temos que a intensidade, esta sería como a voltaxe total, non? A voltaxe total, a voltaxe total. Aquí temos unha intensidade de R, que sería un vector, unha intensidade de L, que tamén sería un vector, e unha intensidade de C, que tamén sería un vector. E aquí a lei de Ohm, pois aplicamos a lei de Ohm, U igual a I por R, vale? U igual a I de R por R, vale? U igual a I de L por XL, vector, e U igual a I de C por XC. Moi ben. Estamos aquí traballando con números complexos. Cando estamos traballando con 90, 0 menos 90, poderíamos traballar con J menos J e 0, que supoño que xa o saberedes de matemáticas. Cando eu teño un número, pois así, un número complejo, este de aquí, pois imaginamos que A, isto sería A e isto BJ. E se fora para baixo sería menos BJ. Pois temos un número complejo que é A máis BJ. Este número complexo, vale, tería este módulo podemos chamarlle M, e un ángulo, que sería este ángulo de aquí. E iso temos que calcular, M cuadrado igual a raíz cuadrada de A cuadrado máis B cuadrado. E aquí podemos calcular que a tanxente deste ángulo de φ pois é igual a BJ partido por A. Outra cousa que hai que saber aquí son as... bueno, aquí como nos quedaría impedancia, non serían Z, este ángulo, R e XL menos XC. Tamén temos que calcular a potencia activa, potencia reactiva e potencia aparente. Vale, a potencia activa, nos cando calculamos estas intensidades tamén deberíamos de calcular a intensidade total, que é un vector. Vale, entón a intensidade total igual a V total partido por Z, polo vector. Vale, entón isto, aquí nos sale un I que ten un signo, non? Un fío, un alfa ou o que queiramos poñer aí. Entón a formuliña será U por I por coseno de alfa ou de φ este. U por I por seno de φ e U por I. Pero este I de aquí é un I con asterisco. O I con asterisco é igual ao I menos así. Entón, é moi importante que poñamos este I con asterisco. Este I con asterisco é o I este de aquí, pero en vez de poñer o ángulo en positivo, se ponemos un negativo.